Saúdos, señoras e señores, comenzamos co tempo de información aquí en Badal Novas, dándolle as grazas, como cada día, pola súa atención, comenzando cos nosos titulares. A directora xeral de Familia anuncia 23 novas casas niño en Galicia, aproveitando a visita á Casa Niño do Concello de Piñor. O Partido Popular do Carballiño pide nunha moción melloras para o campo municipal de Espiñedo. Espazo Común presentou hoxe a súa candidatura en Ourense para as eleccións autonómicas. Como lles adiantábamos nos titulares, a directora xeral de Familia anuncia 23 novas casas niño en Galicia, aproveitando a visita á Casa Niño do Concello de Piñor. A directora xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Amparo González, visitou a Casa Niño de Piñor. A Xunta de Galicia saca hoxe a concurso unha nova convocatoria de casas niño para os concellos menores de 5.000 habitantes. A Xunta de Galicia, despois de 3 anos de elaboura deste proxecto para conciliar a vida familiar e laboral, tamén quere fomentar o emprego no rural. 1.900.000 euros é o presuposto destinado a estas 23 novas casas niño en toda Galicia. Bo día a todos. En primeiro lugar, agradecer ao alcalde que este aquí acompañando nesta visita. O motivo da visita é porque hoxe se publica no Diario Oficial de Galicia unha nova convocatoria para casas niño en toda Galicia, e con esta nova convocatoria o que pretendemos é que todos os concellos de Galicia de menos de 5.000 habitantes poidan ter un recurso de conciliación. Nesta convocatoria o que queremos é pôr en marcha outras 23 casas niño espalladas por toda Galicia, e vamos a invertir para este recurso, para este servizo de conciliación, máis de 1.900.000 euros. Decir que está completa esta casa con 5 nenos, están incluso outros 2 nenos esperando que para o ano podan estar aquí, porque estos, ao rematar os 3 anos, xa teñen que ir ao colexio que timos aquí en Cea. É dicir que moitas gracias á Xunta por apostar novamente nestas casas. E o Partido Popular do Concello do Carballiño pide nunha moción melloras para o campo municipal de Espiñedo. O Grupo Popular non só se fai eco do mal estado do terreo de xogo nos últimos meses, senón que tamén o estado das luminarias, dado que o seu desgaste non son o suficiente potentes para poder xogar os partidos en horarios atractivos para o público e supoñen un gasto a maiores para o Concello. O Grupo Popular lembra as actuacións da Deputación Provincial subvencionando máis luces fai anos e tamén a actuación integral de mellora dos vestiarios e colocándose cadeiras en toda a grada de tribuna. Por elo que o Grupo Popular pide que, primeiro, se realice por parte do Concello do Carballiño o proxecto técnico para unha obra integral de renovación do céspede natural de Espiñedo, así como o cambio de sistema de iluminación a LED. Segundo, que se solicite dende o Concello do Carballiño a Deputación Provincial de Ourense e a Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia a execución das obras de cambio de céspede natural e cambio de luminarias a LED. Espazo Común presentou hoxe a súa candidatura en Ourense para as eleccións autonómicas. Espazo Común, o partido presidido por Pachi Vázquez, anuncia que concorrerá nas próximas autonómicas pola provincia de Ourense e seguramente por Pontevedra. A razón desta decisión, segundo Vázquez, é dar voz a Ourense, algo que, ao seu entender, non está a suceder. O coordinador da campaña será Francisco Fraga, actual
actual edil do grupo no Concello de Piñor. Así presentaba o voceiro do grupo Pachi Vázquez dende o Hotel Princess de Ourense no día de hoxe. A nosa implicación prácticamente un 95% estamos na provincia de Ourense, non? E levamos semanas, quizá levamos máis que semanas, levamos pensando en cal é a proposta a desenrolar. Estamos vendo con preocupación a 2 días de rematar o proceso de coalicións, sabes que remata o día 21, que todo apunta a que a provincia de Ourense volve a quedar en estas autonómicas sin voz propia. Todo o mundo fala da Galicia baleira, da Galicia vacía, da caída de demografía, caída de natalidade, pero cando chega a hora da verdad, nadie é capaz de dar un salto e poñer encima da mesa unha proposta política que consiga que esta provincia, zona cero da Galicia baleira, zona cero da caída de natalidade, zona cero da caída demográfica, que sexa quen de poñer encima da mesa unha proposta política alternativa cuyo obxectivo principal se chame Ourense. Canto costa en votos que Ourense teña voz propia no Parlamento galego? Pois que Ourense teña voz propia no Parlamento galego costa exactamente 10.000 votos. Si en 10 concellos acadamos casi 4.000, en 92 acadamos X. Claro, a X é a incógnita, non? De que vai a depender? De que isto non sexa só unha proposta de espacio común, de que isto lle dé forma a ser unha carcasa na que poden entrar. E aí abrimos as nosas posibilidades de candidatura a que colectivos sociales, culturales, veciñales, que queiran que Ourense teña esa voz propia no Parlamento galego, e nin vos quero contar si coa ecuación de paridades que está dando Ourense con un diputado pode decidir como é o goberno galego, pois automáticamente estamos falando de que esa quimera de alcanzar representación parlamentaria tería unhos grandes beneficios para esta provincia. Por lo tanto, vamos a traballar de ca o día da presentación da candidatura e para ello constituímos un grupo de traballo, outro día nunha amplia reunión, que tamén participou a xente de Pontevedra, e ese grupo de traballo, que hoxe está representado aquí por concelleiros en distintos concellos da provincia, vai estar coordinado e dirixido por unha persona clave para o obxectivo e o proxecto que temos encima da mesa. Unha persona que foi alcalde no medio rural durante moitos anos, un alcalde modélico con políticas verdadeiramente de reequilibrio. O coordinador da dita campaña será Francisco Fraga, actual edil do grupo no Concello de Piñor. E se xa temos que é o noso obxectivo, é dicir, acadar participación e, sobre todo, ser decisivos. Ourense, como ben dixo Pachi, ten que ser decisivo na política galega, porque os grandes partidos, xa o dixo el, tanto PP como a PSOE, incluso como o BNG, é dicir, pesalles moito máis a Galicia da fachada atlántica que a Galicia interior, que a Ourense. Estámoslo vendo continuamente tamén. Entonces, no momento no que dende Ourense sexamos quen de ter a decisión e de que dependan de nós, non asistiremos a episodios como o do peche do paridoiro de Verín ou incluso o debate que se está vendo estes días en Ourense co tema da intermodal. Hai un exemplo que puxo Pachi, o de Teruel existe. Que nos iba a dicir a nós, os ourensáns, a xente de Ribadavia, a xente de Carballiño, que a solución do peche da venta de billetes nas súas estacións ia estar en Teruel? Pois foi así. Entón, que é o importante? Ter capacidade de decisión.
Este martes tamén tivo lugar a reunión cos veciños de Arcos. Foi ás 8 da tarde no local social e con Pachi Vázquez para falar das tasas cobradas polo Concello carballiñés nos últimos meses cos veciños desta parroquia. E a plataforma pola defensa do transporte público no Carballiño comeza con unha xeira de reunións cos alcaldes da comarca para recadar tamén o seu apoio. Nesta semana están previstas as dúas primeiras reunións de representantes da Plataforma pola Defensa do Transporte Público no Carballiño, con diferentes alcaldes da nosa comarca que a fin de tentar acadar o seu decidido apoio para seguir sumando entidades aos colectivos que respalden a necesidade imperiosa de loitar por mellorar considerablemente este servizo público. Nos últimos días demandouse tamén unha xuntanza co presidente da Deputación Provincial para esta mesma fin. Este vindeiro venres terá lugar o pleno no Concello do Carballiño co punto único de aprobar as subvencións solicitadas a outra administración no censo do Obradoiro de Emprego. As concelleiras socialistas en Punxín veñen de solicitar a convocatoria dun pleno extraordinario para pedir que se inicien os trámites para a declaración de indicación xeográfica protexida do pemeto de Punxín. A voceira socialista, Lorena Peleteiro, destaca que teñen unhos produtos cunhas características propias que o fan singular fronte a outras variedades. Temos que comenzar a poñelo en valor. Punxín gozou sempre dun recoñecido prestixio en canto a produtos da horta e a declaración de indicación xeográfica protexida do pemento de Punxín pode supoñer un revulsivo para a economía de Punxín. O Concello de Ribadavia inicia os trámites para a declaración ao seu casco histórico como área de rexeneración urbana de interese autonómico. O Concello de Ribadavia iniciou os trámites para traballar a prol da declaración do casco histórico de Ribadavia como área de rexeneración urbana de interese autonómico. As áreas en rexurbe, nome que reciben estas áreas de rexeneración urbana de interés autonómico, creáronse ao abeiro da Lei 1/2029, de 22 de abril de Rehabilitación e de Rexeneración e Renovación Urbana de Galicia, coa finalidade de adoptar medidas de rexeneración sociais, ambientais e económicas en conxuntos históricos degradados que teñan a categoría de ben de interese cultural. E o clube Grip Carballiño Fútbol Sala celebra 25 anos coa edición especial dun álbum de cromos para esta tempada. O Club Carballiño Fútbol Sala conmemora este ano os 25 aniversario da súa creación e por tal motivo que vai desenvolver unha serie de actividades, entre as que se atopa a edición dun álbum de cromos do club da tempada 2019-2020. Este álbum comenzará a entregarse hoxe no pabillón de deportes Paco Chao a cada un dos 180 xogadores e xogadoras que forman parte do club e terá o aliciente engadido de que haberá álbums personalizados, pois na portada figurará a fotografía de cada xogador. Os sobres dos cromos, que levarán 6 cada un, venderánse ao prezo de €1 no pabillón municipal de deportes, en futboleros e no establecemento de chuches da Plaza Irmáns Prieto. Así mesmo haberá a venta dun pack especial cun número importante de cromos non repetidos que se venderá a €20 para poder completar os álbumes. E o ciclo de poesía e música para os centros escolares xa comenzou no IES Chamoso Lamas.
Este venres, en día 14 de febreiro, actuaron o poeta Quico Valeiras e o músico Roberto Sobrado. Este ciclo pretende achegar a poesía e a música feita en galego e en Galicia aos estudiantes de bacharelato e secundaria e desenvólvese ao longo de todo o curso coa realización de diferentes actividades, concertos, recitais poéticos, obradoiros de poesía, rap, hip hop, creación literaria. E a xoven cantante carballiñesa Noemí Duro estivo con nós na nosa canle, onde nos falou dos seus proxectos musicais e dos novos temas que está a preparar para presentar no mes que ven no Auditorio Manuel María. Non só vamos a cantar estes 4 temas, senón vai haber 11 temas, outros diferentes, será con un pianista, un batería, un baixo e unha guitarra, e coristas. Sí. Non, do conservatorio non, a maioría son de Vigo, quitando batería, que é Luis Vives, daqui o coñecido no Carballiño, e logo a guitarra vai a tocar o meu profe de guitarra, e a voz vai ser unha chica de Vigo, e tamén a miña profe Diana. Seguramente as entradas van costar €1 por aí, xa que os beneficios gañados van ir a unha asociación chamada Pro Animales do Carballiño, xa que non teñen subvencións nin nada, senón cuidan os animais pola súa propia conta. Entonces, pois, eu quixen ter un detalle con eles. E tamén aproveito para convidarvos a todos a que viñades. Claro, por supostísimo, o que tendrá que facer todo o mundo é asistir, claro, o día 28 de marzo ás 8:30. Que duración vai a ter este concerto? Pois unha hora ou... Unha hora máis ou menos, despois, ao acabar de cantar, terei os meus discos, a miña maqueta, ali á venta, onde poderei firmalos e vendelos. E xa están á venta esas entradas para a gala benéfica de Asdifica, que será o 29 de febreiro. Lorena Rodríguez, presidenta de Asdifica, Asociación de Discapacitados Físicos do Carballiño, e a directiva Clara Fernández estiveron con nós nos estudios de Badalnovas para falarnos da gala benéfica solidaria para recadar fondos para a asociación. Dita gala terá lugar o día 29, sábado, no Auditorio Manuel María. E para o mércores os ceos estarán pouco anubrados ou despexados, con nubes de tipo alto ao longo do día, néboas matinais no interior. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos. Pois ata aquí o noso tempo de información en Badalnovas. Moitísimas grazas, como sempre, pola súa atención. Desexarlles que pasen unha boa xornada e que teñan moita precaución nas estradas. Deica mañán. Torras e vos o mar, vivimos en Vigo, traballamos en Vigo, vivimos en Vigo, pero venres somos ourensáns. Vivimos en Vigo, traballamos en Vigo, vivimos en Vigo, pero venres somos ourensáns. Todos os domingos, cando voltamos a Vigo, traemos patacas, berzas e un boviño. Agora estamos na travesía, no Calvario e nas travesas, e algún despistado que chegou a Chapela. Vivimos en Vigo, traballamos en Vigo, vivimos en Vigo, pero venres somos ourensáns. Vivimos en Vigo, traballamos en Vigo, vivimos en Vigo, pero sempre seremos ourensáns. Grandes ourensáns morreron en Vigo. Branco Amor, Quesada, o gran Celso Emilio. A quen se ocurriu o nome das rúas, Barcelona ou Zamora? Millor sería Verín ou Celanova. Vivimos en Vigo, traballamos en Vigo,
que cambiemos a opinión de ser orensás. Xa o dicía o refrán, para ser un bo vigués ti tes que ser orensán. Vivimos en Vigo, veña, traballamos en vivimos en Vigo, pero venres somos hombres. Vivimos en Vigo, traballamos en Vigo. Vivimos en Vigo, pero venres somos Ourensán.